Benvidas e benvidos ao tutorial da CIGA Ensino sobre o concurso xeral de traslados do ano 2025. Para participar no concurso xeral de traslados debedes entrar no aplicativo web correspondente que se atopa na páxina web www.edu.xunta.gal/cxt. Aquí, nesta páxina de inicio, tedes información relacionada co concurso xeral de traslados e que vos recomendo ler. E unha vez lida esta información, podemos xa identificarnos na aplicación. E iso farémolo pulsando neste botón verde que aparece na parte superior dereita das vosas pantallas. Agora, deberemos escoller un dos métodos de identificación. No meu caso, vou usar a chave 365, así que pulsamos en entrar. E ben, xa estamos dentro do aplicativo do concurso xeral de traslados. Aquí, na parte esquerda, é onde temos o menú. Neste menú podedes ver que aparecen varias seccións, mais as que máis nos interesan son as de listaxes concursos, onde co tempo poderemos ver as instancias de participación de todo o profesorado que participa, a de participación, onde comezaremos a nosa instancia de participación, e de datos persoais, que é onde deberemos facer as alegacións daqueles méritos que non teñamos no noso expediente persoal. Aquí debedes ter en conta algo moi importante relacionado coa aplicación de datos persoais, que é que non poderedes modificar o voso expediente electrónico sen antes ter aberto unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Pois ben, imos entón pulsar en participación para comezar. Aquí agora debemos seleccionar simplemente o concurso aberto no que imos participar. Neste caso, vou escoller o concurso de secundaria, aínda que, como vedes, tamén poderemos consultar concursos de anos anteriores. Ben, nesta nova pestana que se nos abriu, o que debemos seleccionar é o noso corpo de participación. Aquí, debaixo, aparecen tres opcións á hora de crear a nosa instancia: unha baleira, unha copia da última instancia validada. Relacionado con isto, lembrade que se presentades varias instancias, a última instancia que presentedes na sede electrónica vai ser a que vos teñan en conta. E por último, unha copia da instancia presentada no concurso anterior. Como a maioría das persoas ides escoller crear unha instancia baleira, eu non vou ser menos. E ben, aquí temos xa a nosa instancia de participación que deberemos ir cubrindo. Vouvos entón ir explicando en que consiste cada unha das seccións deste menú que temos na parte superior. En primeiro lugar, atoparedes os vosos datos persoais, que xa aparecerán cubertos cos datos dos que dispón a Consellaría, e que son os vosos datos de identificación, de notificación, os laborais, os de destino, a modalidade de participación e a especialidade de oposición no caso de que participedes para obter o voso primeiro destino definitivo. Se vedes algún erro nos anteriores datos, podedes corrixilos entrando na web de datos persoais ou póndovos en contacto co servizo de persoal. Agora imos pasar á segunda sección do menú superior, polo que aquí debaixo imos primeiro pulsar en gardar e continuar. Esta segunda sección é a de prazas de participación. E aquí é onde debedes seleccionar os tipos de praza polas que participedes. Agora de novo pulsades en gardar e continuar para seguir avanzando á seguinte sección do menú superior, que é a de dereito preferente. Tanto esta sección como a seguinte, a de dereito preferente á localidade, a maioría de vós non ides ter que cubrila, xa que non ides ter estes dereitos preferentes. Este apartado de concorrencia tampouco vai ter que cubrir a maioría dos que estades vendo este vídeo. A concorrencia só se cubre cando se participa de xeito voluntario e se participa conxuntamente con outros profesores a unhas determinadas prazas. Agora, de novo, pulsamos en gardar e continuar e chegamos a unha sección moi importante, como é a de participación forzosa, que vai ter que cubrir todo o profesorado que participa obrigatoriamente no CXT, é dicir, funcionarios en prácticas, funcionarias en expectativa, etc. Esta participación forzosa fai referencia a que se non obtedes destino en ningún dos centros que pedides na seguinte sección do menú superior, que é a de peticións, darán vos destino forzosamente, se houbese, lóxicamente, vacante, en calquera centro da comunidade autónoma. É por iso que aquí, en subdireccións, deberedes ordear as provincias en función das vosas preferencias. Nesta mesma sección, na parte superior, aparece algo tamén moi importante para os que participades forzosamente e con puntuación, que é a posibilidade de renunciar ao baremo. Se marcades esta opción, estaredes renunciando a toda a vosa puntuación excepto a relacionada coa vosa antigüidade. En tipos de prazas debedes cubrir por orde de preferencia as especialidades. Se só tedes unha, pois seleccionádela e pulsades en aplicar. Se tedes máis, pois ides engadindo as restantes. O vernáculo, que pode ser galego ou sen requisito lingüístico, será galego para as especialidades de educación infantil,
primaria, Ciencias Sociais, Xeografía e Historia do Corpo de Mestres, nas de Xeografía e Historia, Bioloxía e Xeoloxía e en todas as especialidades do Corpo de Profesores de Ensino Secundario referentes á formación profesional específica e en todas as especialidades do Corpo de Profesores Técnicos de Formación Profesional e en todas as especialidades do Corpo de Catedráticos de Música e Artes Escénicas. E será sen requisito lingüístico nas restantes especialidades. E por último, en bilingüismos, se fose o caso e estades habilitados, moito ollo aquí, xa que as vacantes bilingües non se adxudican de oficio, así que se estades habilitadas para poder pedir prazas bilingües e aquí así o indicades, é posible que vos dean unha praza bilingüe saltando incluso a persoas que teñades diante e que non estean habilitadas para impartila. Así que, se queredes facer peticións a prazas bilingües, sempre é máis recomendable facelo na pestana de peticións. E en resumo, se vos adxudican forzosamente, faríano tendo en conta a orde das provincias, a orde dos tipos de praza, a orde dos vernáculos e os bilingüismos que indicastes neste apartado e tendo en conta tamén se renunciastes ou non ao baremo. Nesta sección, unha vez coberto todo, é moi importante, unha vez máis, non olvidarse de pulsar en gardar e continuar. E chegamos xa a outra das seccións importantes da instancia do CXT, que é a de peticións. Aquí, o primeiro que vos vou indicar é que aquí na parte superior é onde teredes acceso a todos os códigos para facer as vosas peticións. Imos entón ver como se fan as peticións. Unha vez que temos copiado un código, pegámolo aquí. Agora seleccionamos a especialidade, o ente do vernáculo, que é Galicia, o vernáculo, que pode ser galego ou sen requisito lingüístico. A continuación, debedes seleccionar se queredes optar a prazas bilingües e en que lingua, e por último se desexades concursar ou non a prazas itinerantes. Neste punto, lembrade que se fai unha petición itinerante ou con bilingüismo, debedes facer a mesma petición pura se desexades que vos axudiquen tamén sen a itinerancia ou sen o bilingüismo. E para rematar a nosa petición, só debemos seleccionar onde queremos engadila e pulsar en aplicar. Listo, como vedes, xa se engadiu a nosa petición. Se queredes eliminar ou mover a petición de posto, poderedes facelo mediante as opcións que aparecen debaixo das peticións. Unha vez que rematedes de facer todas as vosas peticións, pulsades aquí onde di gardar e continuar. E lembrade tamén gardar e revisar de vez en cando para non perder todo o traballo. Agora, nesta pestana de validación, é onde podemos xa validar e enviar a instancia á sede electrónica, mais antes vou pulsar en cancelar para explicarvos varias cousas, xa que se valido e despois vexo que cubrín algo mal, pois non podería modificar nada e estaría obrigado a presentar unha nova instancia. Lembrade de novo que a última que presentedes na sede é a que vos van ter en conta. Pois ben, como dicía, pulsamos en cancelar. Se agora imos a participación, vedes que aparecen as instancias que temos feitas. Esta, que ten estado pendente, é a que estamos cubrindo agora mesmo, e como vedes permítenos modificala por se queremos modificar algo. Así que entramos de novo nela para ver a última sección do menú superior que é a do baremo. O baremo é a puntuación que se obtén en cada un dos apartados que recolle a convocatoria. Se pulsades nestas interrogacións, teredes información de cada apartado, e se pulsades en detalle, veredes os méritos que vos puntúan. Ben, agora que estamos falando do baremo, imos imaginar dúas cousas. A primeira, que temos un mérito, por exemplo, un título de C1 de Escola de Idiomas, que queremos engadir ao noso expediente, porque nel non nos consta. E a segunda cousa que nos imos imaginar é que temos un curso xa no noso expediente persoal, pero non nos aparece no baremo do CXT ou aparece, pero está mal baremado. Imos entón solucionar ese problema que temos co título de C1 e imos engadilo ao noso expediente para que nos lo baremen no concurso xeral de traslados. Pois ben, para comprobar se temos un mérito no noso expediente académico debemos acceder a datos persoais. Aquí, no menú da esquerda, temos un acceso directo, así que pulsamos nel. Agora pulsamos no botón verde para acceder e debemos comprobar en expediente electrónico se consta ou non o noso título de C1. No meu caso xa comprobei que non aparece, así que teño que engadilo para que me puntúe no concurso xeral de traslados. Así que imos engadir entón un mérito. Pulsamos agora nas miñas instancias. Insisto en que para que che apareza esta opción das miñas instancias debes ter previamente aberta unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Escollemos o tipo de instancia e creamos unha nova instancia. Agora que xa temos a instancia creada, á dereita temos a opción de xestionala, así que imos aló. Vemos que consta de varios apartados. O primeiro, cos nosos datos persoais. O segundo, cos datos de notificación, que debemos deixar tal cal está.
En resumo de alegacións é onde debemos incluir todos os méritos que non aparezan no noso expediente electrónico e debemos facelo nos apartados que corresponda dos que vedes en función do mérito que desexedes achegar. Neste caso, como queremos engadir unha titulación de Escola Oficial de Idiomas, pulsamos onde di titulacións e despois en facer alegacións. Agora, en nova alegación. Agora cubrimos os datos que nos piden e unha vez que rematemos, na parte inferior debemos achegar o certificado que debedes ter no vosso ordenador. Así que buscádelo e engadídelo como acabo de facer eu. A continuación, engadides unha descripción e marcades esta opción se o título ten CSV. Por último, pulsades en achegar. Xa non lo engadiu, así que por último, pulsamos en crear. Listo. Como vedes, xa aparece na nosa listaxe de titulacións. Ben, agora pulsamos en volver para retroceder a onde comezamos a alegar o noso C1. Na opción de documentación que se presenta, marcamos un tic onde proceda segundo o mérito alegado. No meu caso, debo buscar titulacións e pulsar aquí. Gardamos a documentación indicada. Seguimos avanzando a comprobación de datos, onde non debemos tocar nada para que nos consulten todo automáticamente. Agora, gardamos de novo comprobación de datos. Agora, en finalizar a instancia, pulsamos en pechala, aceptamos este aviso que aparece na parte superior e listo. Só nos queda presentar a nosa instancia na sede. Pulsamos en presentación en sede, enviamos a instancia que acabamos de pechar para a sede e agora pulsamos en ir á sede electrónica. Agora, aquí debaixo pulsades en continuar e nesta última ventá, de novo na parte inferior, pulsades en asinar e enviar e chegarávos unha mensaxe ao móvil que debedes introducir aquí e despois pulsar en continuar para dar por finalizada a alegación do mérito. Isto que acabades de ver serve para calquera mérito que queirades engadir ao voso expediente electrónico. Só debedes ter en conta que debedes cargalo no apartado que corresponda dos que acabades de ver. E ademais tamén vale para modificar datos que xa consten no voso expediente. E agora imos solucionar a segunda cuestión, que era que temos formación que aparece no noso expediente, pero que ou non aparece no baremo ou non la bareman mal. Neste caso, deberemos presentar unha alegación no prazo de reclamacións e renuncias, que será de 10 días hábiles desde o seguinte á publicación da adxudicación provisional do Concurso Xeral de Traslados. Para isto deberemos identificarnos na web do Concurso Xeral de Traslados, ir a participación e pulsar na ligazón Alegar baremo, e despois enviala á sede electrónica, ou ben directamente na propia sede electrónica. Para isto, deberemos localizar no apartado de últimos expedientes e presentacións a solicitude de participación no CXT, premer no botón Acción e a continuación seleccionar Alegacións. Lembra que calquera das dúas opcións anteriores para presentar a alegación só estarán operativas durante o prazo de reclamacións e renuncias. E agora o que nos queda é presentar a instancia. Para iso, pulsamos aquí onde di participación, pulsamos en modificar instancia e deberemos facer o paso que temos pendente que é validar a instancia. Validámola. Agora pulsamos na parte inferior para enviar a instancia do CXT á sede electrónica e como vedes ábrese unha nova páxina con información co envío da instancia á sede. Agora só temos que pulsar aquí na parte inferior onde di ir á sede electrónica da Xunta. Agora pulsamos aquí na parte inferior en continuar. Aquí podedes revisar a instancia pulsando en ver e unha vez revisada pulsades en asinar e enviar. Chegaravos un código ao voso teléfono móvil que deberedes introducir neste recadro e por último pulsar aquí onde di continuar e con isto xa estaría presentada a vosa instancia de participación no Concurso Xeral de Traslados. Se despois de ver este vídeo ainda te quedaches con dúbidas sobre a participación no Concurso Xeral de Traslados, non dubides en acudir ás nosas asambleas sobre o CXT, que son esta e a vindeira semana, como podes ver agora mesmo na túa pantalla, e nelas resolveremos todas as dúbidas que che poderán quedar.